Miña nai é dominicana e meu pai é galego. E durante a miña infancia creime con miña nai, que obviamente me falaba en castelán porque ela veu de alá. E nada, despois por problemas familiares mudeime a... Bueno, eu xa vivía en Galicia, vivía en Santiago, pero mudeime a unha aldea da Estrada. E nada, con miña abuela e meus primos sempre falaba en galego e despois din o cambio definitivo cando empecé o instituto. Realmente non me sentía cómoda falando castelán, desenvolvíame mellor en galego e nada, así hasta agora. Miña abuela ahora ten 89 anos, era maior, e non sei se é que me parecía unha falta de respeto que falarlle castelán, pero sempre me naceu falarlle galego, e despois eu ao estar no rural todo o mundo falaba galego, hasta eso, me sentía extraña. E nada, ahora síntome extraña falando en castelán. Eu estou na gandaría e aquí é certo que creo que sí que se conserva máis o galego, porque é todo máis rural e na aldea sempre, espero que sempre se preserve o galego. Pouca xente conozco que fale en castelán. Os do propia Estrada mellor sí, pero nas aldeas todo o mundo galego. É despectivo para moita xente, non sei se é esa palabra, pero veno eso como idioma de pueblerinos, hasta parece que che miran con asco a veces, en algúns sitios, non en todos os lados. Pero tamén, por outro lado, hai moita xente que se está dando conta e está facendo o cambio de galego para castelán xa de maiores. Eu empezar a educación social e conozco xente que con 18 anos fixo o cambio ao galego. Non todos os sitios teñen a súa propia lingua e sería unha pena que se extinga. Que animo a todo o mundo a falar en galego e que é unha lingua moi bonita, moi delicada, moi dulce e que non teria que ser vergonza de nada.